Para mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros. Para mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros. Para mariñeiros nos. Para mariñeiros nós. Jesucristo. Con esta calor non hai quen traballe, O único que dá ganas de beber. E para que queres traballar? Para ganar cartos. Traballan os burros e os inútiles. Para ganar cartos acabo de ter unha idea para montar un negocio. Efectivamente, fai calor porque estamos no verán. E cae no verán. Moscas e barullo. A parte deso. Turistas. Festas, coviñas, festas. E cae nas festas relacionadas co mar. As lanchitas. Frío. O pulpo giratorio. Algo intimamente relacionado ca pesca. Bombas. De primeira especial, de 7 estalos, tracas, luminarias, de pelenque. Desde tempos inmemoriales, a pólvora é unha das artes máis utilizadas nesta nosa terra. Mesmo estou por dicir que fomos nós os que lle enseñamos aos chinos de ben que se nos dá. Pois vamos facer un negocio redondo dadas as circunstancias. Primeiro hai que facer unha comisión de festas composta polos nosos máis fieles aliados. Eu sería o presidente. Tío Vocal, Ramiro o tesoreiro e Ricardito, que é o máis inocente, mandámolo polas portas. Porque se vamos tío máis eu, me parece que non nos dan nin os buenos días. Continúa. Os pasos seguintes son contratación da orquesta, cobrar as atraccións, montar o bochinche e o que é o máis importante, encargar a pólvora. A que a pólvora é co que nos vamos subvencionar o resto do ano. Hai que traer os satélites. Estás flipado. Traemos os vencedores de Santa Comba e vaite Loureiro. Que toquen cando salga a luna, aínda que sea 20 veces seguidas. Polo que costan os satélites 2 horas, tocan os vencedores 5 anos. E total, a xente así que ten 2 copas, baila aínda que sea que lle toques unha lata de pintura. Donde hai que gastar os cartos é na pólvora. Tiramos 3 ou 4 foguetes para disimular e o resto do arsenal vendemos do cerco, que ultimamente andan sin suministro. E cando non hai suministro, o que vale 5 pasa a valer 10. E onde vamos guardar a munición? O sitio máis seguro é a casa de Ramiro. Díxolle que é un saco de espigas que non me cabía no cabazo, que o garde nun sitio onde non haxa humedad, que a excusa de comillo hincha, e listo. Hai que comenzar o partido de solteiros contra casados tamén. Non vamos a... Boas tardes. Boas tardes. Boas tardes. Bueno, eu como presidente da Comisión de Festas dou por inaugurada esta reunión. Cedolle a palabra ao tesoreiro. A ver, Ramiro, fainos un detalle pormenorizado de como están os ingresos. Tan pormenorizado é que é cero. Coño, Ricardito. A logo ti non fotes pedir polas portas. É que a xente non me dá nada. Ao saber que sodes vós da comisión... Pois veña, a seguir pedindo. E dille á xente que as festas non son para que bailen os da comisión, que son para honrar aos nosos sentiños que tan ben lle fixeron aos nosos antepasados e a nós. Estás de coña, Pinto? Que fame que houve? A ver, o vocal artificiero. Tan cargada a pólvora. Este ano con recortes encargamos 3 foguetes, un para cada día, e van que arden. Paréceme ben. Hai que adaptarse aos malos tempos. Ramiro, ti non me poderías facer un favor? Como este ano tuvo tan bo tempo, teño o cabazo todo cheo de millo, pero quedou un saco de espigas que non teño onde botalas. E dicía eu que ti, como vives na Solaina, ao mellor podías me agardar hasta que fajes sitio. Si, home, non hai problema. Bueno, aquí tes.
Pero estas espigas, algún ainda vai co pé. É que se puxa a chover e non me dou tempo de arrancalas. Escotalas, Pinto, escotalas. As escopetas do tío. Vou dicir ao da churrería que lle poña máis chocolate aos churros. Que carallo. E as luces vou me encargar o persoal. É bailar. Que? Eu a todo non podo estar, coviñas. A ver, falastes co representante dos vencedores de Santa Comba? Fai 40 anos que se retiraron, pero xa contratei 2 orquestas que poden valer. Cales? París de Noia e Panorama. É para levantar o Santísimo a Olimpos. Pero ti estás tolo. E de onde carallo íbamos sacar os cartos para pagar eso? E ve, Ricardito. Que, Ricardito? Canto tes? Nin chica. E aparte non contes comigo por unha temporada, que vou ir de cruceiro a Exipto para ver as pirámides. Raimundo, vai poñendo aí un 501 etiqueta negra. Bueno, polo menos aínda nos queda o mello para pagar o pufo. Pinto, este vídeo debe de ser transgénico, porque probei a facer palomitas con el e non vexas como saltaban as cabronas. Para mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros. Para mariñeiros, no. Para mariñeiros, nós.